San Roque inaugurou as festas en Tallará, a procesión encheuse de devotos e a música tomou protagonismo na primeira xornada destas celebracións que se alongan ata o venres en Lousame. A derradeira fin de semana de setembro foi movida no que se refire ás festas. Lousame está a celebrar o seu tradicional San Roquiño e onte deu comezo cunha xornada protagonizada polos actos relixiosos, a música e a verbena nocturna. A 1 da tarde deu comezo a misa na honra de San Roque e logo foi a quenda da procesión, primeiro día de celebracións no que houbo un gran seguimento. O día de San Roquiño son 6 días, hoxe é o comezo das festas, digamos que é o máis importante porque é o domingo, é o inicio, pero aquí todos os días son importantes, porque aquí hai 6 días, cada día organiza unha comisión, unha aldea da parroquia e teñen un mérito impresionante manter estas festas durante 6 días, con 2 actuacións todos os días, é para admiralos. Festas nas que se implica prácticamente todo o municipio lousamián. Absolutamente, nestas e en outras parroquias, pero ahora tócanos a estas, ademais, encima son as que me tocan a min por primeira vez, son as da miña casa, porque eu son daqui de San Roquiño, entón xa o vives con especial orgullo, non? Digamos, velo xa de outra maneira, pero, por suposto, do Concello hai que animalos e seguir colaborando con eles para que esta tradición non se perda, porque isto é parte de Lousame. Un arranque do San Roquiño no que acompañou o tempo e o que asistiron centenares de persoas. Moitísima xente, si, aquí, sobre todo por ser domingo, ven moitísima xente, moita xente que ven comer cas familias de outros concellos veñen hoxe a comer a Lousame, o tempo acompañounos afortunadamente, parece que vamos ter unha boa semana, co cal, bueno, vanse dando as circunstancias para que todo o mundo poida disfrutar destes maravillosos días. Teñese que sacar os 6 santos, ademais van rotando, se te fixas, cada día da procesión van nunha posición distinta, porque cada día dedicas a un santo, entón, pues, é algo moi bonito de ver, é digno de admirar desde fora e sobre todo desde o Concello, porque para nós enchenos de orgullo que as comisións feitas polos veciños particulares se encarguen e peleen por isto ano tras ano. Polo que agarda que se manteña nas vindeiras xeracións. Ares invita a toda a veciñanza da comarca a disfrutar no San Roquiño para despedir o verán entre tradición e música. Teñen que vir aquí, teñen que disfrutar destas festas, disfrutar do noso Concello. Sigo dicindo que Lousame é un Concello que ten moito por descubrir e esta é unha boa semana para acercarse aquí, se o tempo vai acompañar, vir aquí, vir tomar algo ca familia, ver as nosas paisaxes e sobre todo disfrutar da festa e dos bailes que vai haber á noite. Pechamos o calendario, en Lousame temos que ser así, entonces invitar a todo o mundo a que veña a San Roquiño porque desde logo que merecen a pena. Ademais da misa de procesión na honra de San Roque, onte a música estivo moi presente da man do grupo Unión e Fuerza. Hoxe foi a quenda da Vixe do Loreto e esta noite a verbena corre a cargo do dúo Charada e Los Satélites.